Jesús. Que che parece, David, este traxe que deu un Un armatroste de moito cuidado. Sí, parece Non lle vexo moito xeito o traxe ese. Parece que non pode ser efectivo, non? No. Unha que xa ves a ovella moi tranquiliña de todo. Unha ovella galega destas, para que se te deixe poñer un traje deste, non. Despois tes o problema dala. Cando lle crezca a ovella galega crece moito. Se lle mete pinchos por dentro. A crecer alá, se lle taparían casi os pinchos. E despois incluso as ovellas, como lle gusta moito meterse nos bosques, no monte e tal, poden quedar enganchadas nunha zarza ou qualquer cousa. Mira, non ves como lle gusta meterse entre os fentos, entre as xestas e todas as xestas encantalle, quedarían enganchadas ali co traxe ese. Nesta situación que estamos vendo, con ese traxe de aguillóns, se queda enganchado, queda aí enganchado. Ata que vayas ti, si sabes onde queda, o ven o lobo e xa come por abaixo. Porque a barriga a veces que ten... Claro. O traxe non lle tapa a barriga. Hai zonas que quedan sin protección. Sí, claro. A barriga, as patas... Por as patas e tal, que é onde lle ataca. Este traxe pode facerlles dano? Sí, mismo elas al rozarse entre elas, poden mancarse, pero sobre todo bacho. Vai montar a ovella e se pega un pinchazo deses menuda. Desde logo, pro sexo, mala cousa. Moi mala. Ves, outro exemplo tamén é de que lle gusta moito a folletos das árbores. E se poñen dúas patas para chegar a eles. Co traxe xa sería un impedimento máis grande, non darían equilibrado e pesaríalle moito. Polo peso non conseguirían erguerse nas patas traseiras. Exacto. A ti de momento non che atacou o lobo ningunha ovella, non? Non hai nada así, moita presencia de él, porque hai moita montaña, que hai ganado na montaña, e sí que a esa xente sí. Ti crees que o lobo sería capaz de adaptarse a pesar de que levasen os traxes? Sí, é moi inteligente e sabe, a lo mejor uno las coge y otro las ataca y tal. Es un animal que non hai que subestimarlo, es bastante inteligente. David, ti cal dirías que son os mellores remedios pro lobo, para combater o ataque do lobo? Pois unha, estar sempre pendente delas, as mallas eléctricas nos peches, e ter mastís. Os mastíns protexen moito as ovellas, sí? Sí, ya pola presencia que teñen, depende a necesidade tamén do lobo de comer. Claro. Pero cando se pode coller algo máis fácil que ter que pelear con un mastín, proba para outro lado. Depende do desesperado que estea e da fame que teña. Pero estes tres remedios son moito máis eficaces que este posible traxe de aguillóns, non? Sí, creo que é bastante máis económico incluso.